Bueno, convocamos esta rolda para falar dunha situación que é tremendamente alarmante, como é o incremento da sinistralidade e da mortalidade na rede de estradas de Galicia. Hai dous datos que son escalofriantes e que verdadeiramente falan desta grave situación, como que no último ano, no 2018, hai un incremento dun 25% das persoas falecidas na rede de estradas de Galicia, pasando de 76 a 104 persoas falecidas na rede de estradas de Galicia, e os datos de sinistralidade, que contamos cos datos finais de 2017, porque os 2018 todavía non están na páxina de ST, pero cos 2017 vemos unha evolución dende o 2011 de incremento dun 40% da sinistralidade na rede de estradas de Galicia. Dende que o Partido Popular pon en marcha o seu plan de seguridade viaria no 2011, dende ese momento se racha esta tendencia e comeza a incrementarse a sinistralidade. O cal nos debería facer prestar atención a este plan e aos posibles fallos, e falan claramente dun fracaso do plan de seguridade viaria para Galicia do Partido Popular dende que está fijo. Sería a transferencia das competencias de tráfico, o incremento de investimento e mantemento de estradas, que a Xunta de Galicia realice un estudo sobre a liberación da P9, os custos que suporía a liberación. Non ten sentido que a día de hoxe a Xunta de Galicia aínda non elaborase un estudio sobre os custos da liberación da P9. Outra das medidas sería a adaptación das estradas, facer un plan de adaptación das estradas a normativa vixente, incrementar as campañas de concienciación específicas para as principales problemáticas. Entendemos que neste momento son o exceso de velocidade e tamén a utilización dos móviles, un plan de seguridade viaria para Onsino, para empezar coa concienciación, formación e sensibilización desde as primeiras etapas, a apertura dun diálogo para facer un novo plan de seguridade viaria, ainda que queda un ano, quedaría hasta 2020, entendemos que demostrado o fracaso dos plans de seguridade viaria, entendemos que se pode abrir xa un diálogo para facer un plan novo que contemple melloras que melloran esta situación, e un plan de dinamización do transporte público, que se centra fundamentalmente pois na elaboración dun plan, na elaboración dun estudo por parte da Xunta de Galicia para implantar un tren de cercanías en Galicia, e a apertura dunha mesa polo transporte para tratar de facer o mellor transporte por estrada posible para Galicia.